Cando lles digo que non é sinxelo a verdade tratar un caso así, pola súa extrema dureza, e porque esas dúas nenas foron rescatadas envoltas en sangue do lugar no que o seu pai acababa de deixalas orfas. Pero este é un dos casos máis solicitados pola nosa audiencia e hoxe, no programa final da tempada de Expediente Oculto, pois tiñamos a obriga de traelo á mesa. Con nós o catedrático de Psicoloxía Forense, Jorge Sobral. Boa noite. Moi boa noite, benvido. E co sarxento da Policía Xudicial de Cambre, Manuel Míguez, que ademais repite con nós. Boas noites, Patricia. Manuel, boas noites. Como lles dicía, este crime dos tilos é un dos casos máis solicitados pola nosa audiencia, por eso nos puxemos a traballar nel. Tamén lles teño que dicir que non foi para nada sinxelo polos anos que transcorreron e a dificultade para acceder a un atestado que finalmente conseguimos e do que hoxe verán soamente aquí imaxes exclusivas. Manuel, como me enmarcarías este caso? Eu diría, para comenzar, que este suceso deixa dúas nenas orfas pola violencia do seu pai. Pois son os ecos dun crime icónico que debutou deste xeito. 4 de abril de 1988. Na urbanización dos Tilos en Teo a mañá esgótase con aparente normalidade. No terceiro andar do número 16 da Rúa Carballo, Miguel Martínez e Genoveva Ferreiro atenden ás súas dúas fillas pequenas. Nada fai sospeitar que tras esa porta se está a incubar un horror sen precedentes. Un piso familiar, un día laborable, un escenario común a piques de converterse nun inferno. A rutina rómpese de golpe. Genoveva descobre un regueiro de auga e xabón que vai do baño á cociña. Segue o rastro alarmada e atopa a Miguel no medio dun extraño ritual de purificación coa nena. A muller treme. Comprende que algo non vai ben. Intenta pedir axuda, pero xa é tarde. A violencia imponse. Miguel lánzase sobre ela, tira ao chan e arrastra ata a cociña, onde lla sesta varias coitaladas. Aínda ferida, Genoveva logra chegar a unha ventá e berrar desesperada. Teño un coitelo cravado. Será a última vez que alguén escoite a súa voz. Os primeiros axentes chegan ao inmoble. A porta está pechada por dentro. Chaman. Insiste. Ao outro lado, Miguel responde cunha frase xeada. Un momento, que aínda non acabei. Cando por fin logran acceder á vivenda, atopan unha escena brutal e a investigación arrinca de inmediato. Xa non se trata só de reconstruir un crime antes. Agora hai outra pregunta sobre a mesa. Que pasou nesa casa? E que pasaba pola cabeza do seu verdugo? Son casos cos que é sinxelo empatizar, porque ademais ninguén espera que no piso de arriba, no apartamento de abaixo, acontezan e se produzan imaxes como as que estábamos vendo agora mesmo, polas que transcorreron moitos anos, que ademais parecen case un debuxo máis que unha fotografía, pero que realmente son sobrecolledoras. Sobre os flashes que lle quedaron gravados os veciños daquela tarde, naquela urbanización dos Tilos, Manuel, había pois de repente o rebumbio de decenas de garda civís, de moito movimento, porque non se sabía o que estaba a acontecer, e de 5 veciños que coincidiron nos gritos que acababan de escoitar. Sí, iso é habitual nunha urbanización na que vive bastante xente. Cando hai presencia da Guardia Civil, pois o lógico é baixar á calle e mirar a ver que está pasando. De todos estes veciños que están aí, 5 prestaron testifical nas diligencias de investigación e manifestaron que escoitaran os berros de auxilio de Genoveva, de que procedían da súa casa. De Genoveva, que é a víctima desta noite. E saben que? Que conseguimos, despois de moito traballo do noso equipo de redacción, dar con un desos veciños. Está con nós, ao outro lado do teléfono. Damoslle as boas noites. Boas noites, que tal? Como está? Escóitanos. Sí, bien, estoy bien. Boas noites, estamos recordando este caso, como dicía eu, tan icónico. Que recorda vostede daquela tarde? Bueno, pues sobre el mediodía empezamos a oír así gritos. Al principio gente que abría las ventanas y todo eso, y después gritos que me mata, que me clava. Entonces la gente empezaron a abrirse, a salir la gente a la calle
y durante bastante tiempo pues oías eso, ayudarme, que me mata, que me clava, eso hace mucho tiempo. Entonces intentaron tirar la puerta del piso abajo. Os propios veciños intentaron tirar a porta abaixo? Os propios veciños foron os que intentaron tirar a porta? Sí, los propios vecinos, porque la policía y todo eso, claro, mientras llegó la Guardia Civil, yo creo que fue la Guardia Civil, porque por allí no hay cuartel, y tuvo que venir de Santiago o de Teo, no sé de dónde, sí. Pues pasó bastante tiempo. Entonces, pues los vecinos no dieron tirado a la puerta o decían que no se daba, que ellos que no lo daban tirado abajo. Había gente que decía intentar entrar por la ventana, pero no, claro, por la ventana tiene unas celosías, ¿no? Pero hay diferencia de uno a otro, ¿no? Y la gente no te atreves a meterte porque no sabes lo que está pasando dentro y lo que te puede pasar a ti. Y después, al cabo de un tiempo, pararon los gritos, así, eso que se oía que me apuñala, que me mata. Madre mía, madre mía. Eso, pregúntame... Eso pasó casi una hora, hasta que llegó después, llegó la Guardia Civil, entraron adentro, no sé si tiraron la puerta o si él les abrió o lo que fuera. Y claro, y había mucho revuelo entre los edificios y por allí al lado, en la urbanización. Y después una vecina, así que vive en mi edificio, pues fue, que era muy amiga de ella, pues fue al piso y trajo a los hijos. Y yo vi allí ella también tenía unos hijos pequeños. Sí. Y el niño estaba así, yo creo que tenía una camisa blanca, estaba así manchado mucho de sangre, y estaba con una hija yo creo que una niña que estaba allí, que yo creo que era la hija de mi vecina, y el hijo de ella. Pois moitísimas gracias, de verdade. Dígolle que moitísimas gracias por esta testemunha, a verdade que estremecedora, que creo que nos fixo a todos viaxar a aquela tarde do ano 88. Manuel, contábanos este veciño un pouco que tardou moito tempo en chegar a primeira patrulla da Garda Civil. Claro, a coordinación era distinta, non? A Garda Civil que acude a esos feitos é a Guardia Civil del Estedo, concretamente o cabo Manolo Iglesias, hoxe capitán retirado. Ele recibe unha chamada dos bomberos. Hai que darse conta que nese tempo non había teléfonos móviles, todo era a través de líneas fijas, entonces debeu haber unha descoordinación aí de chamadas á Policía Nacional, porque os Tilos queda moi cerca de Santiago de Compostela, entonces moitos veciños seguramente eran de Santiago e pensaban que a competencia era de Policía Nacional, chamaron os bomberos. Finalmente no cuartel del Estedo entra unha chamada dos bomberos que dicen que está pasando algo raro nunha vivenda dos Tilos. Dicen concretamente que vivenda é. Pois esa chamada, esas voces de socorro que nos narraba este veciño saíon das entrañas dunha nai que nunca xamais se pudo esperar un final así. Ela era Genoveva. Moi coñecida na escena política santiaguesa, Genoveva Ferreiro Antelo, de 39 anos, era unha muller de carácter firme e presenza serena. Enfermeira no ambulatorio Concepción Arenal, destacaba pola súa entrega diaria, como sindicalista pola súa convicción e compromiso. A súa vida parecía discorrer con normalidade. Levaba 9 anos de relación, 5 deles casada con Miguel Martínez, profesor de EXB. Xuntos formaban unha familia nova con 2 fillas pequenas. Co desexo de comezar un recente ciclo mudáronse a unha urbanización de nova construción, Os Tilos, ás aforas de Santiago. Alí, entre rutinas e saúdos de veciñanza, nada facía sospeitar o que estaba a piques de acontecer.